Hay familias que viven en ciudades en esquinas, negocios na sombra que ameazan nosas vidas, paixón secretas camufladas na rutina, e ninguén lles quitará as ganas de vivir. Bueno, Fernando, tanto pasa que te presento Adrián mi Castiñeiras. despacho. Sí, sí, está ben. Vai Puedes venir cambiando. cuando necesites cualquier cosa, Acabo una de- hipoteca, o que ti queiras, Sí, podes vir necesito por un aquí. pouco de, non sei, ese póster, canto remata a entrevista levo. Sí, habería que asinalo e o podemos subastar. Víctor é o mellor amigo de Ricardo, unha persoa positiva, polo menos o era ata esta Exacto. temporada. Alguén que sempre ve o vaso medio cheo, non? Unha boa persoa, noble, e parece que está sufrindo un cambio mutante inmediato nestes capítulos que estamos facendo agora mesmo. Ricardo é sobre todo impulsivo. É impulsivo, non pensa moitas cousas, pero tamén é moi noble, iso é certo, é moi bo amigo, boa parella, bo marido, aínda que aínda non tuvo moita posibilidade de demostralo, pero eu o sei. Pero sí que ás veces é un pouco tulitates e non pensa moitas cousas. Se necesita o famoso Pepito Grillo, non? Que aquí estou, que son eu, que levo sendo xa, vamos para os 300 capítulos e sigo co mesmo rol. E ninguén lles quitará as ganas de vivir. Tendrán que señores ten amigos de todo tipo. E claro, por que non? Un amigo estirado, un amigo... Se o fondo é bo, se unha persoa de bo corazón, a min o que teña logo por fora dame exactamente igual. Se que seña estirado ou que seña máis maleable, dame igual. Non sei se son tan desastroso como Ricardo, porque iso pode ser imposible no mundo real, pero a verdade é que non é unha das miñas especialidades tampouco. Non sei, a verdade. É carismático. Ti crees? Igual que conquistando, a min conquistoume porque é moi carismático, iso é así, é unha persoa carismática. Pois habrá que meterse na web, non? A ver as series esas que van a poñer aí. Colgadas. Imos estar todos.